O CRA de Rianxo desenvolve un proxecto europeo cunha aposta pola educación multigrao, tratando de converter estas aulas nun referente da educación no país. Onte desenvolveuse en Rianxo unha xornada organizada polo Colexio Rural agrupado sobre este proxecto pioneiro. O Auditorio de Rianxo acolleu unhas xornadas de formación na didáctica de aulas multigrao. É a primeira vez que na comunidade desenvolves unha acción formativa que aborda didáctica específica en aulas multigrao. O alcalde de Rianxo agradeceu ao CRA a organización da xornada, destacando a importancia que ten para os povos ter servizos que contribúen a dar vida ás cidades. Nesta liña destacou o afortunado que é Rianxo por contar co CRA e as escolas unitarias. Agora impúlsase unha corrente onde se comeza a falar dunha maneira de entender o ensino dentro dunha comunidade con aulas de ensino multigrao, afirmou. A todos os lugares manter uns determinados servizos porque é o que contribúe a seguir dando vida e dinamismo ás localidades. Neste senso, Rianxo é afortunado por contar cun CRA importante, cunha serie de escolas unitarias que manteñen acceso ao facho da educación e manteñen tamén esa vida de proximidade cos pais, nais, a comunidade escolar que constituídes o CRA. Por iso, diante dunha materia que ás veces non se ensina ou non se aborda a temática das aulas multigrao, o ensino e aprendizaxe multigrao, no que eran as antiguas escolas ou son as escolas unitarias, pois é importante que se xuntara ao abeiro do propio CRA autoorganizándose para impulsar estrategias de formación continua. O director xeral do Centro de Recursos Humanos agradeceu ao rexedor as palabras e aos profesores do CRA o traballo realizado e a trayectoria que levan en beneficio do alumnado. En Galicia hai 26 CRA e dende a Administración galega están na labor de concienciar da necesidade de asentamento de poboación no rural. Ter unha reunión coa Xunta Autonómica de CRAs de Galicia, sodes en total 26 CRAs en todo Galicia. É dicir, penso que tanto as corporacións locais como as diputacións como a Xunta de Galicia estamos na labor de potenciar o asentamento da poboación no rural. É un gran problema, sabémoslo todos en Galicia, e aí conxuntamente da man temos que ir as tres entidades en colaboración para que fomentar e que a xente se quede no rural, que é unha das eivas que temos como galegos. Representades a 400 e pico, a máis de 400 profesores, 404 exactamente, máis de 2.000 alumnos, e é unha poboación, senón no cómputo total de Galicia, importantísima, si é importante no que refiere ao que é o asentamento da poboación, o que vos decía antes, no rural. Máis de 2.000 alumnos reciben ensino nos CRA de Galicia. O de Rianxo é un exemplo do traballo que se desenvolve e que se ve impulsado con este novo proxecto que leva 2 anos de trayectoria e está a dar bons resultados. A modalidade intercentro implica que cada centro escolla a modalidade que mellor se adapta a eles e elabórase polos propios docentes. Temos ahora mesmo preto de 900 centros que figuran como partícipes da convocatoria de proxectos de formación en centros, que é a modalidade que vos estáis empregando pois hoxe mesmo aquí. Unha modalidade que impulsa, sobre todo, a que cada centro decida de forma totalmente libre que aspectos formativos necesita de algún xeito mellorar no seu contexto educativo. Por iso é unha fórmula que ten éxito porque parte da necesidade valorada polos propios docentes. A rede de formación único que facemos é darvos ese apoio necesario, evidentemente, para levar isto adiante. Como vedes aquí, tedes persoas que veñen de fora da nosa comunidade, que vos van a aportar o seu valor formativo, en este caso de fora, pero tamén, como ben sabedes, hai moitos docentes que participan a nivel autonómico. Outro termo que podería referirse a estas aulas é o de multinivel, pero despois de investigar, descubrimos que no resto de Europa, cando falamos de levels, quere dicir diferentes capacidades en torno á intelixencia, termo que non representa para nada as nosas aulas.
Polo tanto, acuñamos o termo de aulas multigrado como un único espazo onde conviven nenos e nenas de diferentes idades. Malia o importante papel que desenvolveron ao longo da historia, habilitando a educación nas zonas rurais máis illadas, observamos como non existe unha legislación propia, non se lle presta suficiente atención durante a formación do profesorado e tamén é necesario apuntalo. Hai un escaso recoñecemento da figura do mestre de aulas multigrado. Os efectos desta falta de regulamento e formación específica vivímolos no noso día como profesores do CRAC de Rianxo cando nos temos que poñer en fronte destas aulas, innovando para dar resposta ás peculiaridades das mesmas. A raíz disto é cando o centro ve unha oportunidade de realizar accións encamiñadas a dar soporte a este tipo de aulas, unha oportunidade que no proceso se converta nunha propia fortaleza, pola experiencia adquirida na colaboración co resto de centros de aulas multigrado. Convencidos de que o que aprendamos terá un impacto directo no noso alumnado e na calidade da súa ensinanza, a nosa intención é impulsar as aulas multigrado sendo o centro referente de Galicia no tocante ás aulas multigrado e as metodoloxías que se desenvolvan nas mesmas. Na xornada contouse cunha conferencia de Javier Castillo, mestre dunha aula multigrao de Aragón, que realiza a súa tese doutoral sobre as escolas rurais.